bonito, Tutu. Onde o conseguiches? Deu mofante. Cuidado, non mo vaias picar. Que divertido. Gústame como se move. Vaya globo, é mega grande. Quero o globo, Nina. Ui, mellor levo eu. Non, Nina, non podes levar ti o globo porque pesas moi pouquiño e podes sair voando. Podíamos xogar a agochalo. Que vos parece? Empezo agochando eu e vos buscádelo. Poderías ir voando e quedaríamos en el. Tes razón. Por que non xogamos ao globo fútbol? A que? É como xogar á pelota, pero con globo. Non sei, non sei. É porque non o pintamos. Así quedará moito máis bonito. Pareceme unha idea estupenda. Tutu continúa controlando o xogo, pero Rafa continúa loitando cada A balón. ver, que lle poderíamos pintar? Atención! Rafa prepárase para rematar. Xa o teño. E cae de cu ao chan. Atención, porque Tutu escapa co balón. Vamos, Nina. A afección entrégase ao equipo amarelo e rosa que xa volve polo globo. Xa rematei. A ver que pintaches. É unha cara xigante. Sí, o globo é como unha cabeza. Por iso se me ocorreu pintarlle unha cara. Quedou fantástico, Tutu. Nina, baixa dai. Vas caer e vaste mancar. Cuidado, Nina. Ven aquí. Ninos, que escapa un lobo. Ai, non, escapou. Temos que facer algo. Imos avisar a tu pai afante. Tranquilos, rapaces. Xa vou eu por ela. Ai, rápido, Tutu, xa está case nas nubes. Ai. Tutu ao rescate! Xa vou, Nina! Deixa as nubes, Nina! Non saltes sobre o globo, que estamos moi alto! Nina! Baba linda, baba linda. Baba linda, baba linda. Oh, será posible con esta pulga que sempre arma? Non te movas de aí! Baba linda, baba. Baba. Moi mal, Nina. Vaya susto nos deches. Tinto. Está claro que non podemos xogar co globo porque non podemos fiarnos de ti. Baba linda. Espera, Tutu. O problema é que Nina non ten suficiente peso para aguantar o globo. Xa sei. Podemos darlle unha chea de tortas para que as coma, pese máis, e así o globo non escape cando o colla. Ai, Rafiña, Rafiña. En fin, calculei canto hai que desinchar o globo para que Nina non saia voando. Rafa, prepárase e xuta de cabeza.
cálculos son correctos, funciona. Ai, son como pícaros. Veña, pásame esa pulga voadora, Tutu. Aí te vai. Linda despexa forte a pelota, pero Rafa está atento e intercepta. Atención, Rafa remata. E gol, gol!